Benvidos e benvidas. A verdade é que para min é un momento moi bonito. Estou moi conmovido por este paso adiante que estades a dar. Sodes realmente moitas persoas, superan con moito as nosas expectativas. Con moito. Estou moi orgulloso de vos. Que sodes realmente quen estades a alimentar que existe esta comunidade de aprendizaxe que é o desafío galego, este pequeno ecosistema onde floreza a lingua galega. Porque, xa comentei onte, aquí fora de aquí non é un espazo seguro para mí. Mas os que estamos aquí, formamos parte desta comunidade, sí que podemos expresarnos sen medo, sen vergoña, sen xuizo. E para iso. Orgullo. Mas é difícil moverse. Para moverse fan falta referentes. As tanxugueiras, efectivamente, son un referente extraordinario. Mas son a punta dun iceberg. Unha cultura inmensa. De acordo? Inmensa, que está por descubrir. E cada nova xeración de galegos e galegas ten que descubrir outra vez Galiza. Faime especialmente ilusión que veña aquí Sechu Sende, porque para min ele é un referente. É unha desas persoas que me fixo moverme. Ele non se lembrará de min, claro, a primeira vez que o vin, cando era un rapaz, tiña pouco máis que a vosa idade, tamén daba falaba de algo da lingua ali no Salón de Actos de Filoloxía en Santiago. E o que quedo ainda hoxe con ele era o entusiasmo que tiña, a confianza na transformación social e o bo humor, porque isto tamén é super importante, é que está atravesando a toda a obra de Sechu Sende isto do humor e a confianza na transformación social. Porque podedes ter a absoluta certeza que é posible a transformación social, a emancipación social. Porque isto é un referente, isto é así. É unha honra telo aquí no Instituto de Concepción Arenal en Ferrol, porque é posible que no exame de ABAO apareza un texto de Sechu Sende. Entón, se aparecese un texto de Sechu Sende, vou dar unha pequena clase, que trazos teríamos da súa obra? Teño aquí algúns dos seus libros. Supostamente é un autor da xeración dos 90. Entón, os autores da xeración dos 90, como este libro de poemas, é un poeta, ademais dun novelista, pois reivindica un maior contacto co público, que está de ter a xente, facer recitais, facer tamén unha poesía moito máis accesible, entón foxe do culturalismo, dunha maneira de escribir barroca, escura, e tamén reivindica o compromiso social, o compromiso ca vida, ca terra, o compromiso ecoloxista, o compromiso ca igualdade entre homens e mulleres, o compromiso na liberdade de todos os povos do mundo. Así teríamos máis ou menos que idealizar un pequeno poema de Sechu Sende no comentario literario, porque no ano 97, mal non lembro, publicou Odiseas nunha pequena editora que se chamaba Lezas da Cal, que estudaremos na terceira avaliación. Mas, polo que realmente coñecido e super popular Sechu Sende, é por este libro, Made in Galiza, un libro de relatos que publica no ano 2007, pensade que leva 10 edicións no ano 2015, non sei agora no 2021. É moi simpático o libro. Pensade que, por exemplo, hai un conto que é unha sesión de Ouija co espírito de Castelao, estudo sociolingüístico sobre a mocidade baixo os efectos das drogas, vin aí a fotocopia de non sei que era algo da guía sexual da sociedade.
Guía sexual da sociolingüística, isto penso que aparece neste outro libro que é a República das Letras, das palabras, a República das Palabras. Ademais de ser un magnífico narrador que foi reconhecido con premio Branco Amor, un premio de novela moi importante, tamén mirade que deseños tan fermosos fai. É un grandísimo ilustrador, o alumnado de artes. Vale a pena realmente pesquisar un pouco a súa obra que está artística, que está subida aí na rede. Eu, se tivese que sintetizar un pouco, de que fala Sechu Sende? De que fala? Pois claro, o que vexo ao longo da súa obra é a reflexión sobre a lingua galega é algo moito máis que unha ferramenta da comunicación. A lingua, a nosa lingua, trai unha visión do mundo, trai unha cosmovisión, achega un ollar apreciativo sobre o máis próximo, sobre o máis humilde, sobre o máis vulnerable. Esta é a cosmovisión. É precisamente a esta cosmovisión diferente que nos achega a lingua galega que favorece a fraternidade cos povos do mundo, con todos os seres vivos, humanos e non humanos, con todos os procesos de emancipación que de maneira paseniña, silenciosa, humilde, mais imparable, están a desplegarse actualmente. E precisamente por iso, por ese potencial transformador que ten o noso idioma, está tan perseguido, tan excluído, tan marxinado, aínda hoxe, no ano 2022. Aínda hoxe. En fin, Sechu Sende di nalgún dos textos de Made in Galiza. Hai persoas que están buscando as palabras que nos faltan. El é unha desas persoas que está buscando as palabras que nos faltan. E ao mesmo tempo, hai persoas que están a organizar as palabras para transformar o mundo. E el é unha destas persoas que organiza as palabras, porque nas palabras hai un inmenso potencial emancipador para transformar o mundo. E hoxe témolo entre nós e estamos contentísimos. Muito obrigado. Ben, pois é difícil comezar a dicir algo despois disto. Así que, obrigado por todo isto. Eu quería, sobre todo, que me vísedes como alguén que a vosa idade, hai xa moitos anos, pois deu ese paso que algunhas de vos, ides dar ou destes ou estades dando, non? Que é ese compromiso, ese desafío de nun momento dado da vosa vida, pois, comezar a falar galego. En principio, hoxe, pois era do que quería vir falar. Quería vir falar de cousas, pois, que moitas veces a unha parte dos adultos, non? Pois, intentamos comunicar a cultura, a ética, a moral, esas cousas. Mellor así? Sí? E desde ese punto de vista, pois sí que é difícil sempre falar disso, non? Porque moitas veces caemos no perigo de parecer curas. Estamos aquí diante, non? Falando con micro na man. E eu desde o principio tiven así como un desengano, que foi o que fixo que a miña vida fixera un xiro na literatura, non? Porque hoxe estou aquí un pouco pola miña experiencia como rapaz que comezou a falar galego, que se fixo leo falante, como lingüista, mas tamén como escritor. E houve un momento no que publiquei unha novela, un romance que se chamaba Orixe, levou un premio moi importante, Branco Amor, pero cando yo dei a miña nai a ler, vi que non pasaba da segunda página. Entón dixen, aquí hai un problema. Non pasou da terceira página. Non era un libro que eu escribira para a xente que lemos.
para xente que é críticos literarios, para profesores de lingua galega, para xente que gosta ler, que lee habitualmente, non? E o seguinte paso, ese desafío veume por azar tamén, cando un colega meu que traballaba en Radio FM dixo que por que non colaboraba 5 minutos a semana na radio con ele, non? Falando de lingua. E aí tamén, a primeira colaboración foi aburridísima. E cando deixamos de falar, Simón me dixo, pero ti non é así, menudo rollo acabas de escutar aquí sobre o galego, tal. Entón, a partir de aí, empecé a buscar outras formas de comunicar a lingua, non? E o certo é que foi, pois, buscando con outra xente, porque, como ben comentou Marcos, hai moita xente buscando e traballando en diferentes campos, sexa no feminismo, sexa na ecoloxía, sexa nos procesos independentistas, sexa nas reivindicacións sociales, en defensa dos oprimidos, das oprimidas, etc. Non? Eu especialicei un pouco pois, nesto das palabras, non? E acabei pois, en TikTok, por exemplo. Basicamente, eu intento experimentar, non? Que isto sempre produce moitos fracasos. É un fracaso, ou a miña relación con TikTok é un fracaso. Mais, atopei algo importante, que foi que grazas a TikTok, é unha rede así como moi inhumana, non? Baseado aí. Cantos tedes TikTok? Cantos tedes TikTok aquí? Vale, pois... a partir de TikTok é unha rede así como moi... cun ritmo moi rápido, non? Vai todo así, non? Intentei facer poemas para TikTok. Pois a xente pasa montañas. A media pasa montañas, ou por ser. E escribí un poema para cada unha desas persoas, non? E deime de conta de que realmente o importante non era comunicar os poemas a través de unha rede social, senón a relación que eu ia ter con esta xente, que eran ou colegas meus, colegas que non vía desde antes da pandemia, moitos deles, amigas, amigos, xente que eu admiraba. En principio vai se converter nun libro, mas é moi posible que o resto da miña vida siga facendo poemas de esa montaña para xente. Podería facer un de Marcos, un de Ana, a mellor dentro de 3 anos vexo pola rúa e teño un pasamontañas no peto, saco pasamontañas, queres facer un pasamontañas? Vou escoller agora un, vale? Como empezou o meu conflito ca lingua, non? É dicir, eu son de Padrón, nací en Padrón. Meu pai era, e miña nai era de familia galego-falante, mas a nós, os 4 irmãos, faláronos en castelán, educáronos en castelán, non? Meu pai falaba máis castelán, el despois comezou a traballar nun banco, entón no banco a lingua era o castelán, e miña nai, pois eu acordome de ir con ela, non? E falar coas súas amigas, e ca xente de confianza en galego, mas, cando vía ben de garabato e traxe, cambiábase para o castelán, non? Entón, eu aí descubrí o que era a diglosia, non? O certo é que o momento que máis me impactou foi un momento no que en octavo de Xever, que sería o segundo deso, aproximadamente, pois entrou o profesor de lingua galega na clase cun tabuleiro debaixo do brazo, traía tamén un copo de cristal e unha vela. Entón, dixenos, rapaces, apartad das mesas, as cadeiras, sentadevos no chan en círculo. Hoxe vamos coñecer a Castelao, pero vamos facelo dunha maneira moi especial. Vamos facer a ouija con Castelao. Vamos falar e facer espiritismo co espírito de Castelao. Entón, claro, nos quedamos así, non? Un pouco asombrados, non? Pues imaginados vos profes de lingua, que chega un día. Entón, apartamos todo, baixamos as persianas, apagamos as luces, encendeu a vela, e a mí dixeme, José Luis, pon aquí o dedo encima do vaso. Eu daquela chamábame José Luis. Despois do 28, puxeme José Luis. De José Josécho e de Ben Josécho, pero a mí nunca me chamou ninguén, ni José Luis, ni José Luis, non? Puxeme o dedo encima do vaso, ela puxou o seu encima do vaso tamén, encima do tabuleiro da ouija, entón empezou, Afonso Daniel Rodríguez Castelao, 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 irmão, pai da pátria, irmão Castelao. Como 2 minutos así, non? Todos ali. E de repente dixo, Castelao, estás aí. E eu sentí unha vibración no corpo. Así, non?
e o vaso moveuse para o ese e para o I. E dixe a profesora, rapaces, rapazas, estamos falando en directo con Castelao. Alguén quere facer unha pregunta? E levantou a rapaza e dixo, Castelao, está por aí Rosalía de Castro? Bom, estivemos falando con Castelao un montón de tempo. Alguén preguntoulle, que música che gusta? O Rolling Stone, Castelao, o Rolling Stone. E ao final Castelao preguntou, non? Me dixo a profesora, quere preguntarnos Castelao, a ver que pregunta? Me dixo, e vos falades galego? E naquela clase, en Noia, eu vivía en Noia daquela, pois falaba galego todo o mundo menos eu. Entón empezaron ali, sí, eu sempre, a mí gustame moito, eu vou falar toda a vida. Todo o mundo moi orgulloso de falar galego. E eu quedei calado, non? Pero Castelao preguntou, e ti? Entón eu dixe, Castelao, eu non hablo gallego, pero te juro que empiezo mañana mismito ya. Pero non fun capaz, non me sentín preparado. Non me sentín preparado, a miña autoimaxe como castelán falante era demasiado forte, e non me vía falando galego, falaba galego, pois o mellor con xente maior, ou na clase de lingua galega que empezaba daquela, había así, facíamos alguna cousa en lingua galega, eso había unha materia, non? Depois chegaron os debuxos animados, os deseños animados a TVG, o Carteiro, o Pat, os pitufos. Había un pitufo que era o pitufo Zoupón, que era maravilloso, porque tiña unha fonética impresionante. O pitufo Zoupón era un pitufo do que todo o mundo se ría. Os pitufos entre eles rían, Zoupón, ven pa aquí, pum, e pegaba así. Sempre se equivocaba. A mí eu, bueno, sentía-me edificado como é, non? E, sobre todo, admiraba o ben que falaba galego, non? Chegaron os primeiros deseños animados tamén. Daquela dicíase que non había pijos nin pijas que falasen galego, non? Ata que chegou Candy Candy, que era unha serie de un anime, non sei se coñecedes, hai tantos anos xa, que eran unhas rapaces que creo que estaban internadas nun colexio, e falaban galego, eran xaponesas, non? Pero falaban galego tamén. Bueno, xa máis tarde chegaron as bolas do Dragon, Son Goku, Krillin, non? Toda esa xente, non? Eu acordo de estar ali diante dos deseños animados que mire estes que xa non de Xapón e xa falan galego mellor que a min, que non me dou arrancado, non? Ben, pero o segundo momento clave foi en bacharelato, nese momento onde xa había esa tensión no ambiente que tamén se pode ver hoxe, non? Entre o fascismo da ultradereita, non? As bandeiras de España. Porque meu pai, por exemplo, tiraba moito para aí. Meu pai levara o meu escorial. Ali onde estaba enterrado Franco, non? E eu estive aí diante da tumba de Franco, non? Entón, meu pai tiraba por aí, pero miña nai era de familia moi humilde, era máis roxa, non? Miña nai, por exemplo, acórdome de que cando daquela estaba activo o exército guerrilleiro, un pouco galeceiro, que poñele petardos a infraestructuras de Fenosa, reivindicando que a enerxía eléctrica pues, tiña que ser nosa, e non pues, da xente de fora que nos explotaba. E miña nai dicía, tiene que poñer máis pompas. Me cago en Dios. Era un matrimonio un pouco extraño, non? Entre a ultradereita e o independentismo así máis visceral. Era como unha india apache e un do séptimo de caballería, que estaba vivindo xuntos na mesma casa, non? E eu ali no medio. Entón, un día, na clase de lingua galega, pois chegou Bernardo, un profesor novo, Bernardo Penabade, que estaba explicando fonética, profesor de lingua galega, 26 anos, moi novo, e estaba explicando ali as aberturas, non? As abertas, os pechados, tal, e eu quedei así paralizado, e dixen, Bernardo, ti és un pitufo do povo. Entón me quedou mirando para mí e dixen, e como sabes iso? Eu acabo de remicarte. Entón Bernardo fora o actor que doblara ao pitufo do povo para a TVG. Entón ese día dixen, pois, hoxe empezo, é o destino, se me dá clase do pom, de lingua galega. Ten que ser hoxe. Entón cheguei a casa e mamá, a partir de hoxe vou falar galego sempre. Sempre, xa non dou volta atrás. E foi así, pero acordo que dixe a miña nai, mamá, onde están as zapatillas? E miña nai mirou máis e dixo, galego, non sabes falar galego. Entón, dixen eu, onde están as zapatillas? Zapatillas? Zapatelas non é. Dixo a miña nai, zapatillas, porque a miña nai é de Padrón, que é ese seu, non? Bom, é difícil, ao principio acórdome de que a xente dicía, notase que non mamaches, se empezades a falar galego, non falastes galego antes así, con outra xente, vale, pois, se poñedes malo pronome ao principio, me das lume, me dasme lume, esas cousas, non? Vale,
vai haber xente que os diga, non? Que non me manches ou... Hai un capítulo no libro que fala disso, non? Esa enquisa sociolingüística sobre os adolescentes baixos efectos das drogas, non? Houve un momento que collei unha grabadora anos despois disto, xa como profesor de lingua, como sociolingüista, e fun un botellón así, ali na Alameda, non? Claro, vos nunha clase de lingua galega, se vos pregunta a profe de lingua galega que pensades sobre o galego, pois é moi raro, non sei, que deixedes sair o animal que levades dentro. Para ben e para ben, non? Sí, vale, pero se a xente consumiu estupefacientes ou alucinóxenos ou algún outro tipo de droga, o alcohol, por exemplo, pois, ainda que diga unha cousa contradictoria e que diga agora, pois, o galego é unha merda, e despois dentro de 10 minutos digo, encanta o galego. Vale, pois, hai esa sinceridade, non? Do momento, por lo menos. Entón gravei ese xente. Non sei se tedes un libro por aí, deixemelo o medio. Gravei ese rapaces e esta rapazas e depois organicei un pouco o que dixeron esa noite, non? Que basicamente eran prexuizos. Por qué? Porque os prexuizos lingüísticos, os estereotipos, son a grande victoria do opresor. É dicir, o opresor, cando chega, imaginade pois, a xente que oprimiu históricamente a xente da raza negra. Vale? Pois, os prexuizos son os que manteñen a moita xente oprimida, non? As mulleres, por exemplo. Non? Vale? É dicir, é moi diferente, eu non teño experiencia de ser unha muller, pois, sí. Entón, a forma en que eu agora vexo que os prexuizos actúan nas miñas dúas fillas de 12 e 9 anos, non? Tamén, como elas se defenden deses prexuizos, de se poden se lles din algo porque xogan fútbol ou porque fan bici, non? Eses prexuizos que somos que moitas veces etiquetan o que podemos e non podemos facer, non? Entón, pois, ides a topar iso. A mí, por exemplo, decíame, e logo agora eres do blog, non? Por exemplo, xente que identifica falar unha lingua pois, un partido político, non? Eu, por exemplo, traballo no instituto en Vila de Cruces. Son profesor de regueifa e improvisación oral en verso, rap, ademais de lingua e literatura galega. Sabedes o que é regueifa? E improvisar en verso. Hai algún rapeiro, algunha rapeira aquí que faga batallas de galos? Non? Vale, pois eu aprendo o meu alumnado o segundo deso, que é unha pativa, a facer esas cousas. Entón, mirad, cando gravei eses rapaces e esas rapazas, ali no botellón en Santiago, pois había xente que dixo, nunha categoría que eu etiquetei como desprezo pola lingua. Entón dicían, pero que mierda, dejaros dese rollo del gallego que non estamos en la aldea. Ou, se hablas gallego non te comes un rosco. Non? Claro, eu cheguei ali, imaginade, un grupo de 7 ou 8 rapaces e rapazas, non? Baixo os efectos das drogas. Entón eu dixeles, podo gravar sobre un tema así que vos pareza interesante como o da lingua, o galego, o castelán, todo isto. Sí, grava. Entón, gravei, non? Na categoría B está indiferenza. Entón, había xente que dixo, por exemplo, a mí el gallego me la suda, pásame el peta que el gallego me corta el rollo. E outro dixo, paso, tío, mientras non me lo impongan, soy libre de pasar del gallego como de la mierda. Sei no centro de Coruña. Pero foi en Santiago, Bueno, outro, agrado sentimental. Dice, a xente que lle gusta o galego. Entón, alguén dixo, pois es moi bonito. E outro dixo, mis abuelos sempre lo hablan e yo lo respeto porque me gusta. E dixo unha rapaza, el outro día vi un poeta gallego en la tele e estaba moi cachondo, me molou. E logo, aproximación. É dicir, había xente pois, que dixo, por exemplo, eu ás veces falo galego, cando me dá o punto. A mí me gustaría hablar lo mejor porque non lo he hablado bien. E logo, apego. Xa había xente con vínculo, non? Así, coa lingua. É a miña lingua, ainda que case nunca falo. Ademais, dixo outro, tamén falo galego porque eu quero ser funcionario algún día. Identidade cultural. Eu falo galego porque son galega. E outra rapaza dixo, antes morta que sen lingua.
E logo, compromiso, xa xente comprometida ca lingua que expresou isto. Por que carallo vou deixar de falar galego? Nin te coña. Ou, el gallego é guai, a mí me mola máis que el castellano, tío. O día menos pensado, poñome a falar galego e xa non paro, ves? E ao final, como acaban as cousas? Pois neste caso, un conflito. Entón, houve un que dixo: se volves dicir que o galego é unha merda, métese un hostia de 20 kilos. E outro contestou: al gallego le quedan 4 días independentista del caralho. E vai gañar a pacha de merda. E aí xa marchei. Ben, a cuestión é que hai un conflito aí, non? Hai un conflito social, político, de clase, de xénero tamén, as rapaces falades menos galego que os rapaces, vale? É dicir, hai si, sabedes, a distribución, pois, no rural, nas cidades, vale? É dicir, hai moitas coordenadas que se mesturan. E o certo é que cando eu comecei a falar galego, pois, aos 16, 17 anos, sempre, pois, cambiou a vida. Entón, un pouco aí, a cuestión é que había un premio Nobel que se chama Derek Walcott, de literatura, que dixo unha frase da que gostei moito, que é: se cambias de lingua, cambias de vida. Non? Entón, a cuestión é, o que ides descubrir vos, algúns de vos, algúnas de vos, é que pasa cando falamos galego? Non? Que pasa? Porque hai xente que nunca falou galego, como a mí, un día comeza a falalo. E que sucede aí, non? No meu caso, pois, eu creo que me identifiquei máis co lado da miña nai. Non? É dicir, eu quería falar a lingua que miña nai non falaba ca xente de traxe, cando ia ao banco, cando ia ao médico. Sabedes? Entón, para mí foi importante iso, non? E últimamente estou descubrindo tamén que é unha lingua moi divertida. Tal vez o das tanxugueiras tamén fai que isto sexa así un pouco máis visible, e que xente que a mellor coñecía menos a música galega tamén o vexa, non? A capacidade transformadora desde a alegría, desde a euforia, desde o aturuxo, desde o baile, desde... entendedes? Desde a danza, non? Desde as emocións. Unha das cousas, non, que na miña xeración descubrimos, e que está no libro, e que eu, cando comecei a escribilo, xa comecei a estudalo, foi a importancia na aprendizaxe das persoas, porque ao final todos seguimos aprendendo, de 3 elementos. E isto é moi importante, e agora poñome en modo profe de sociolingüística. Para falar galego, ou para falar ruso, ou para falar italiano, para comezar a falar unha lingua, os 3 elementos fundamentais son, para os neofalantes, para as persoas que comezades a falar unha lingua, a motivación. É dicir, todo o que ten que ver cas actitudes lingüísticas. Aquelo que nos impulsa a chegarnos a unha lingua. E pode ser alguén que vive en Rusia, enamora dunha italiana, e comeza a aprender italiano porque quere coñecer a esa persoa, ou pode ser alguén que vive na Galiza e que, por algunha motivación especial, quere falar galego. Que se deu históricamente en Galiza? O contrario. O contrario, que é que as motivacións sempre foron negativas, non? Miña nai foi educada para non falar galego coa xente de traxe e gravata, para non falar galego cos nenos estes, non? Como ainda hoxe pasa moito con moita xente, non? Eu, por exemplo, fui educado para aprender galego na escola, pero para non falar galego fora da escola, que isto é unha das claves do proceso. E se somos conscientes, xa aí podemos reaccionar, non? E se houve un momento que me dei de conta de que eu fora educado para aprobar a lingua galego no instituto, pero non para falar en galego, pois, cando ia ao quiosco, ou cando ia a xogar cos meus colegas, ou cando ia ao cine, ou cando ia a mañá con papel ao concello. Vale, porque, de algún xeito, os prexuizos fixeron que aos galegos e as galegas, polo menos da miña xeración, se nos educase para non falar galego. Entón, ese é o primeiro elemento. O segundo elemento é o coñecemento da lingua. É dicir, se eu quero ir a Italia empezar a aprender italiano, pois vou coller un libro de italiano, unha gramática, vou conectar no internet, un tutorial por aí. Vale, entón, que teño que coñecer a lingua? Sí? É o que se fai, pois, máis ou menos, nas clases de lingua galega e literatura, é que coñecer o idioma, a lingua. Vale, cada un de vos vai coñecer. Os neofalantes
Que galego comezamos a falar? Pois comezamos a falar ese galego máis estándar, máis artificial, non? Eu, como traballo en Vila de Cruces, onde o 95% dos rapaces e rapazas falan galego desde sempre, os seus pais, as súas nais, as súas avós falan galego desde sempre, non? Pois teño ese modelo desde hai moitos anos, non? De que os meus alumnos falan mellor que a mí, galego, se quitamos os castelanismos e algunhas outras cousas, non? Entendedes? Vale. Entón é importante coñecer a lingua, mas non só a lingua dos libros e das gramáticas e dos diccionarios, senón a lingua que está viva na rúa. E por iso temos que escoitar muitísimo, vale? E o terceiro elemento, despois da motivación e o coñecemento, é o uso da lingua. É dicir, ese momento no que, cando estamos motivados e comezamos a coñecer a lingua, vos xa coñecedes, a usamos, a utilizamos. Vamos falar, vamos escribir, non? Vamos cantar, non? Entón é aí, pois, onde eses tres elementos se completan. Por exemplo, miña nai, ou vos, ou eu, comezamos a falar a nosa lingua, a lingua materna, que se chama, polo uso. Calquera neno ou nena, cando empeza a falar, calquera cousa empeza polo uso. Empeza sen coñecer a lingua, empeza sen ter motivación. A súa motivación é comunicarse. Bueno, miña nai despois coñeceu o galego que falaban en Padrón, na súa familia, pero non foi a escola. Ela non coñeceu o galego que estudamos aquí. Daquela nin había, era o franquismo, o galego estaba prohibido nas escolas e nos lugares oficiais. E despois aprendeu as motivacións e as actitudes que en algún caso fixeron que falase máis galego pois que as súas colegas, e en outros casos que deixase de falar. Vale? Motivación, coñecemento e uso. Vou poñervos un exemplo dunha motivación, porque iso sí, se é unha argumentación que fago desde a miña postura, isto non me lo podría dicir nunca unha profesora, o mellor sitio para aprender a falar galego é, bueno, galego, inglés, alemán, vasco, catalán e a cama. É dicir, o lugar onde se fala de forma máis emocionante. A cama, digo, con outra persona. Entendes, non? Eu non tiven esa sorte. Quen son? Pois mirade, son un rapaz inglés, Tom, e unha rapaza bosnia, Blanca. Entón, eu fui alá porque chamaronme para unhas xornadas de linguas iberoromances a Croacia. E só en Croacia. Fui alá. Unha das cousas que tamén o que vos dicía antes que me aportou o galego foi viaxar moito. Vale? Entón, claro, hai moitos sitios no mundo onde teñen a necesidade de coñecer linguas. Por exemplo, teño varios libros traducidos a diferentes idiomas, non? E un deles levoume a Kurdistán e a Turquía. Entón é fascinante chegar ao Kurdistán, aprender algunhas palabras en kurdo, que é unha lingua prohibida nas escolas en Turquía, unha lingua oprimida, que falan 40 millóns de persoas no mundo. E ver, cando chegas a unha tenda ou cando chegas a un bar, que cando o turistas, non? Porque eu estaba ali como alguén de fora que chegaba, eu fui presentar o meu libro ali, non? E cando ia polas aldeas e polas vilas, falaba en kurdo, moi pouquiño, non? Como se chega alguén aquí e vos pregunta, hola, por onde está Santiago de Compostela? Non? Vale, pois imaginade a mí falando en kurdo, que non tiña nin idea, non? Pero a xente identificábase comigo, porque entendía a miña generosidade de falar unha lingua oprimida. Vale? Ben, pois isto foi alá, isto foi en Croacia. Era a xente que estaba aprendendo o galego. E Blanca e Tom coñeceranse. O verán antes en Santiago. E fixeranse mozos. Tom en inglés estaba en Inglaterra, e Blanca era Bosnia e estaba en Croacia. Entón, fun ali e gravemos. E a súa historia é moi interesante. Mirad. Chamo-me Blanca, son de Bosnia, pero estudo en Zala. Empecé a falar galego aos 2 anos na universidade.
ano pasado estive en Galicia e gustoume moito. Encantoume a cultura galega, lingua, pero estaba moi triste ás veces cando a xente galega non sabía falar galego e nós estranxeiras estábamos a estudar moito para aprender a lingua de xente que vive ali e que ten máis oportunidades que nós e non queren falar. Eu chamo-me Tomás, son de Inglaterra, empecé a falar galego hai xa casi un ano, porque que pasa que un día na clase de español, de gramática española, anunciou unha profe que ia estar un curso de verano en Santiago. Entón, díxeme o ano seguinte que xa que non fixo ia descubrir o que se trata. E porque tengo uns amigos que falan galego e pares vin que era un amor, porque cando se falaba de galego era moi excitado. E creo que esta paixón collín por eso agora. E vos, a historia esta de que vos coñecestes falando en galego, como foi? Sí, porque cando chegamos todos falaban castelano, porque había moita xente que empezou por primeira vez a estudar galego, entón todos falaban castelano ou inglés. Pero despois, cando como íamos aprendendo galego despois de 2 anos, empezamos a falar galego, a entendernos. Sí, entre nós falamos galego. E desde aí non nos falamos. O sea, vos sabedes falar todos inglés, pero vos a lingua de relación é o galego. Sí. Casi cada día. Casi cada día falamos desde sempre. Sí. E por qué? Porque non podo dicir por todos, pero para mí non sabía nada de galego, da lingua ou de Galicia, só sabía de Rosalía de Castro e lembro-me da miña primeira clase, estaba como amor na primeira vista, cando a profe empezou a falar galego. A lingua, para mí, a lingua máis bonita do mundo despois de cartas, que dixo iso. Non sei, sigo falando tamén hoxe, espero que vou aprender máis e máis. Non só da lingua, da cultura, É difícil falar galego. Non é difícil para mí. Non entre nós, pero un galego é difícil, non quere falar galego con os Sí, estrangeiros. porque nos falamos cada día. Moi ben, pois... Ben, non, é dicir, unha parella que neste caso pois, son de fora e comezan a falar galego, non? Así, con toda a naturalidade do mundo. É moi interesante, non, saber como chegamos ás linguas. Por exemplo, Torrente Ballester, que era daqui, era un escritor que escribía en castelán, pois estivo unha temporada en Nova York, algo dos anos 60 do pasado século, non? Entón estaba lá e, despois dun tempo, tiña moita morriña de comer comida do país e de falar galego, non? Entón parece que un domingo saiu da casa e empezou a buscar un sitio onde comer en galego, algún bar, alguna casa de Galiza, foi polo Bronx, pola Quintana Avenida, foi de arriba para baixo, ata que topou pois, un bar en galego, onde servían, ali en Nova York. Entrou, todo contento, porque ia poder comer un cocido e porque ia poder falar galego, non? Entón sentou na mesa e viu que o camareiro era oriental, non? Entón dixo, a ver se a comida está ben, porque seguramente este camareiro chinés pois non fala galego, non?
Pero non, o camareiro chegou e dixe: hola, bon día, que quere comer? Pois xe temos cocido, temos caldo, pois temos... e falaba un galego moi bo, falaba máis galego como da Costa da Morte, de Camariños ou de por aí, non? Entón, Torrente vai estar comer moi ben, tomou a sobremesa, tomou os chupiños, licor café, e ao final dixe: vou dar os parabéns ao chef, que seguramente sexa de Malpica ou de Camariños. Dicirlle que a comida estaba moi ben, pero sobre todo para facilitarlo, non? Porque o traballador fala en galego. Entón, estaba ali o chef na cociña: hola, tal, quería felicitar pola comida, porque o seu camareiro fala tamén galego. Entón dixelle o cociñeiro: que non digas moi alto, porque pensa que aprendeu a falar inglés. É dicir, que unha persoa aprenda a falar unha lingua sin querer, non? Pero este é o único caso que sei. Mais, polo contrario, hai estes outros casos, que son os casos dramáticos, que son os casos que fan que hoxe esteamos neste punto, onde, pois, nunha cidade como Ferrol, moi poquinha xente da vosa cidade fala galego, non? Cando seguramente os vosos tataravós e tataravós falaban, pois, o mellor nun 80 ou nun 90%, non? E ese punto é o tema da represión lingüística, que non ven só do franquismo, que xa ven de antes. É dicir, non pensedes que a colonización lingüística comezou no 36, isto ven de antes, atravesamos todos os séculos escuros, non? Con iso. Entón, un día eu comecei a escribir un poema despois de falar con Sofía Oriano, que é a música que fixo a banda sonora de Elisa Marcela, un filme de Isabel Coixet, creo que é daqui de Ferrol. Sofía Oriano de Ferrol. Entón contoume iso. Entón eu escribí este poema. Este poema que empezou co caso do tío de Sofía Oriano, completeiro con outra xente que me foi contando historias sobre o galego. É algo que ten estudiado moito, Marcos, que é o estigma de falar galego. Que pasaba cando falabas galego onde non se debía falar? Entón, o tío de Sofía Oriana tiña que pagar unha peseta aquí en Ferrol por cada palabra que dicía en galego na escola. Aprendeu na escola que se falaba a súa lingua, perdía diñeiro e lle roubaba. Había outros castigos por todo o país para silenciar o idioma. Ao tío de Braiscores metíanlle unha pedra nos petos do pantalón por cada palabra que pronunciaba en galego. E Luz Fandiño conta, podes ver o vídeo en internet, que as monxas se puñían orellas de burro ás nenas por falar galego e un cartaz nas costas que dicía: yo soy una burra, yo no sé hablar. Ou aquel neno de calo, de rodillas, de roba mestra, e escribe 100 veces, non se dice chan, se dice suelo. E dixo: señorita, dese ollos poñeme no chan, non? A mestra casi lle dá un ataque. Helena no colexio, Carballiño, que veu dúas pegas pola xanela e chamoulles pegas, foi castigada a rezar 3 rosarios, porque falar galego tamén era pecado. E Santi en Vigo fichaba nun armario. Tamén é coñecido o castigo do anel. O profesor entregaba un anel de chumbo á primeira crianza que escuitaba falar galego. Esa crianza pasaba o anel á seguinte crianza que oía falar galego, esta outra e así continuamente. O anel ia pasando de mao en mao, de dedo en dedo, de medo en medo, ata que ao final da xornada o profesor preguntaba: ¿quién tiene el anillo? E o castigo era a vara, a tortura e o sangue. Hoxe continúa a suceder, adaptando o método aos tempos. Non vayamos pensar que un pobo deixa de falar a súa lingua voluntariamente ou por inercia. Por exemplo, unha colega foi o primeiro día de aulas á escola en Vigo e díxolle á mestra: eu quería contarlle que a miña filla fala galego. E a mestra contestou: non se preocupe, en unha semana ya estará hablando castellano e solucionamos o problema. Hoxe, ainda hai moita xente que non fala galego por medo a un anel invisible, a pedras invisibles nos petos, a un cartaz invisible nas costas, a perder diñeiro, a ficar dentro dun armario, porque foi o que aprendeu na escola. Ainda hoxe as crianzas aprenden na escola a viver en galego como un estigma, unha marca invisible. Por iso, cada palabra que pronuncias en galego combate un prexuízo. Cada palabra que pronuncias en galego devolve unha moeda roubada ao pobo. Cada palabra que pronuncias en galego libera unha crianza do peso dunha pedra. Cada palabra que pronuncias en galego muda a historia. Ben, acabou o tempo e temos que marchar. É unha pena, porque quería fazer tantas cousas, non sei se volver, volvo outro día. Sí, vale. Porque pensei que íamos ter máis tempo. Queda a segunda parte, que é máis interesante, que é unha sesión de hipnose colectiva.
eu son un hipnotizador. Son o único que no planeta desenvolveu un método de hipnose para falar galego. Entón, con isto solucionades todos os problemas. Hipnotízavos, abrir os ollos e xa está. Volvo logo, non? Vale, gracias. Nada. O certo é que sou de xente moi seria. O próximo día hai que ver máis. Sobre todo cando se fala de sexo na cama. Nada, veño outro día, vale? Porque sí que creo que isto é moi importante. A ver se vos vai ben, vale? Un abrazo moi grande e moita sorte, xa me contades a próxima vez, vale?